Ben, imos ir directos ao gran. Cando fadedes clic en comprar nunha páxina web e escolledes a recollida en 2 horas, a experiencia de compra parece fluida, verdade? Case máxica, sen esforzo ningún. Pero, detrás desa pantalla e desa comodidade, agochas un verdadeiro crevacabezas operativo, un auténtico pesadelo loxístico que pouca xente chega a imaxinar. Hoxe nesta análise imos desarmar o complexo reto omnicanal dun xigante do sector como é Decathlon. Imos explorar en moitísimo detalle como conseguiron, literalmente, evitar o caos total dentro dos seus almacéns. Sección 1. O reto omnicanal de Decathlon, palés contra camisetas. Porque claro, no corazón do centro de distribución de Decathlon, a teoría digital choca de fronte coa realidade física. Imaginade a escena na pista do almacén. Tedes un corredor principal e por el avanza unha carretilla enorme transportando un pale con 500 caixas pesadísimas. Unha ruta rutineira, non si? Pero de súbito o conductor ten que frear en seco. E por qué? Pois porque xusto no medio do corredor hai unha persoa a pé mirando os andeis intentando atopar e recoller unha única camiseta para un pedido urxente de internet. É o choque físico de dos metabolismos completamente distintos operando e compitindo exactamente pelo mesmo espazo. Aquí existe un contraste brutal e absolutamente abismal. Por unha banda, temos o mundo das tendas físicas. Que significa isto? Movemento de grandes palés, altísimo volume de produtos iguais, e todo cunha planificación moi detallada e anticipada. E pola outra banda, temos o universo en liña, o mundo online. Aquí a cousa cambia. Falamos de buscar unidades soltas, baixo volume por pedido, e unha urxencia constante que non entende de horarios, nin de quendas, nin de nada. Son dúas naturezas diametralmente opostas intentando compartir as mesmas estanterías e os mesmos recursos. Unha tolemia. Entón, que pasa cando permitimos que este choque ocorra? As consecuencias son enormes. Cando non hai separación, xéranse rapidamente uns pescozos de botella insalvables nos corredores. Esta mezcla constante de tarefas provoca erros continuos de preparación. Por poñer un exemplo, un traballador, confundido coa presa, pode coller unha caixa enteira cando o sistema en realidade solo pedía unha unidade solta. E todo isto deriva nun efecto dominó. Enormes atrasos para repoñer as tendas físicas e, o que é moito peor para a reputación de cualquera marca, roturas de stock e xanelas de recollida incumpridas. Basicamente, a eficiencia cae en picado. Hai unha frase que ilustra este problema de forma brillante, cunha metáfora inesquecible. Decir que podes xestionar todo igual é exactamente como intentar cortar o pan e un filete co mesmo coitelo. Un enfoque loxístico de talla única, onde pretendes que o mesmo proceso sirva para absolutamente calquera tipo de pedido, está condenado ao fracaso cando as exixencias cambian de forma tan drástica. Queda claro que facía falta unha revolución estructural absoluta. Así que, pasamos á sección 2, o cerebro da operación, o sistema SSA. O primeiro piar desta enxeñería é o cerebro digital de toda a operación, o Sistema de Xestión de Almacéns, o SGA. Sen este cerebro intelixente orquestrando cada mínimo movemento, domar o almacén sería literalmente imposible. Fixádevos en como funciona. O SGA recibe todos os pedidos e clasifícalos en tempo real segundo unhas prioridades moi estrictas. Primeiro de todo, máxima urxencia para o click and collect. Por qué? Porque hai un cliente real que vai chegar a tenda en menos de 2 horas. Non pode aguardar. Segundo, sitúanse os pedidos online regulares, os que se envían a domicilio, e xa en terceiro lugar, a reposición planificada das tendas físicas. Gracias a isto, o sistema asegura de forma dinámica que unha recollida urxente xamais de los xamais quede atascada aguardando por un movimento rutineiro de palés. Sección 3. Dividir y vencer. As zonas de picking. Pero, claro está, un cerebro digital moi brillante necesita unha boa xeografía física para poder operar con sentido. A estrategia clave aquí foi separar o espazo en zonas altamente especializadas. Isto é o que evita, por fin, que a enorme carretilla e o traballador a pé volvan chocar xamais. Cada zona ten agora o seu propio metabolismo de reposición. A zona de unidades soltas, a que vai para os pedidos de internet, aliméntase con un sistema continuo que chaman top-off. Isto significa que van enchendo constantemente, con cantidades pequeñas, as estanterías durante os momentos de menos actividade, para que nunca falte de nada. Pola contra, a zona principal de palés para as tendas físicas funciona con regras estrictas de mínimos e máximos. Como vedes, son dúas dietas loxísticas totalmente diferentes, pero conviviendo de forma armónica baixo un mismo teito. Sección 4. O formato de picking ideal. Ben,
Coas zonas físicas xa ben delimitadas, o seguinte paso era equipar as persoas no terreo coas ferramentas perfectas. E isto lévanos a unha das anécdotas e prácticas máis curiosas da loxística moderna, o famoso picking por voz. Cando os operarios teñen que mover bultos moi pesados rapidamente, levan uns auriculares e un micrófono, é dicir, van falando literalmente co sistema do almacén. O ordenador dítalles ao oído a onde teñen que ir e que teñen que coller, e a persoa confirma a acción en voz alta. A gran vantaxe disto é tremenda. Permite manter tanto as mans como os ollos completamente libres para levantar esas caixas sen ninguna distracción. É unha auténtica maravilla, tanto para a seguridade como para a ergonomía. En forte contraste con esa liberdade de movimentos, para o exixente mundo online utilízase o terminal de radiofrecuencia. É unha pistola cunha pequena pantalla e un escáner láser que ofrece unha precisión absoluta, cirúrxica. Cando alguén ten que rebuscar unha peza moi pequena e específica entre estantes superdensos para un pedido da web, esa verificación instantánea, ese famoso pitido do láser ao ler o código de barras, é a única garantía de que se está a coller o produto exacto sen a máis mínima marxe de erro. E aínda que poida parecer demasiado analóxico, case antigo, no medio de toda esta era digital, o picking por lista, xa sexa nun simple papel impreso ou nunha pequena pantalla, segue a ser increíblemente útil. De feito, é o método ideal para as zonas de volumes inmensos de pales. Por qué? Pois porque permite ao operario experimentado trazar na súa cabeza un mapa mental de toda a ruta. Deste xeito, pode ir consolidando cargas masivas dunha forma moi barata e extremadamente eficiente. Ás veces, as ferramentas máis sinxelas son as que mellor funcionan. Sección 5. Os resultados da especialización. Logo de analizar toda a intelixencia do software, a división do almacén e a especialización destas ferramentas, toca preguntarse can foi o impacto real de desenredar toda esta maraña operativa de Decathlon. Pois o salto de productividade foi incrible. O tempo total de preparación caeu nun masivo 35%. Unha barbaridade. Ao especializar cada recuncho e asegurar que cada operario empregase a ferramenta xeitada para a súa tarefa, a productividade disparouse de xeito exponencial. Esta estrategia de 4 pilares transformou o fluxo de traballo por completo. Pero, sen dúbida, o punto fundamental de todo isto encóntrase nun pequeno gran número, o 0,3%. A taxa de erros de recollida, que antes rondaba o 2%, viuse desplomada hasta ese incrível 0,3%. Para poñelo en perspectiva, isto é unha reducción absoluta do 85% nas equivocacións. Casi desaparecen. E esta é a cifra máis crucial de todas, porque é a que protexe de xeito directo a experiencia e a satisfacción desa persoa que está guardando a súa compra na casa. E con isto temos a proba material definitiva de que o éxito da estrategia omnicanal é unha realidade palpable cando se fan ben as cousas. Lograron un nivel de servizo do 96% nos pedidos online e un 98% na reposición ás tendas. Isto deixa clarísimo que todos os canais de venda poden coexistir de forma supereficiente. Desmonta por completo ese bello mito loxístico que dicía que para alimentar un canal sempre tenías que sacrificar o outro. Non é así, pódense ter os dous. Para pechar esta análise, e vendo a tremenda complexidade técnica e humana que conseguiron superar, xurde inevitablemente unha reflexión moi provocadora. Armonizar todo este sistema requiere unha enxeñaría de procesos increíblemente meticulosa tras as bambalinas, pero, tendo en conta que a expectativa dos consumidores xa pasou de exigir entregas en días a entregas en horas, e quen sabe, quizás pronto exixamos entregas en cuestión de minutos. Está a cadea de suministro mundial realmente preparada para soportar este próximo gran salto cara á inmediatez extrema? É unha pregunta apasionante que vos deixo para reflexionar. Vémonos na próxima.